Os parquistas de Carril e Cobres San Rafael continúan colaborando para detectar os problemas de mortalidade que afectan as ameixas na ría de Arousa. Nunha nova fase dos seus estudos, ambas entidades colaborarán coa Estación de Bioloxía Mariña da Graña para colocar dúas sondas na desembocadura do Ulla que permitan facer un control da situación medioambiental tendo en conta factores como os niveis de clorofila na auga, directamente ligados ao fitoplancton, base da cadea alimenticia dos bivalvos. Estas sondas están programadas para que tomen cada 5 minutos datos da calidade da agua, concretamente oxígeno disolvido, clorofilas, pH, temperatura, que son variables físico-químicas básicas da calidade de calquer agua, ¿no? E que asociadas aos cambios destas variables van outras que poden afectar tamén a productividade marisquera. As sondas estarán traballando durante un mes, o que permitirá detectar calquera cambio no medio mariño. Si notamos que durante un mes, con un seguimento tan continuado que non se fixo hasta agora, hai mudanzas, a partir de aí pues, podemos identificar en que momento e ver, sobre todo, si esas mudanzas ou cambios dramáticos nestas variables van asociadas a mortalidade elevada no propio banco marisqueiro. Os parquistas agardan que estes estudos lles permitan atopar unha solución sobre os problemas que afectan a ría, especialmente a desembocadura do Ulla. Aquí, desde hai moitos anos, pois hai episodios de mortandades que a veces pois descoñecemos pois as causas. Non estamos falando de causas de porriada, porque se coñecemos perfectamente os seus síntomas, pero que hai outras mortandades que nos desconcertan e entonces pois para elo pois se firmou este convenio con Cobres San Rafael precisamente para arroxar a luz que sea posible dentro dos estudios que están enmarcados dentro do noso convenio. O proxecto forma parte do Plan de Sustentabilidade e Responsabilidade de Cobres San Rafael denominado Terras do Ulla, un programa para analizar a situación do río e dos bancos mariñeiros da súa desembocadura. É un proxecto, digamos, que se vai a retroalimentar en función dos resultados. Ainda estábamos ahora mismo falando con Covadonga do Intecmar, da posibilidade incluso de poñer unha terceira estación. Nos, pola nosa parte, estamos dispostos a recoller todas as preocupacións, tanto de parquistas como do Intecmar. Precisamente, o proxecto conta co apoio do Intecmar, centro ao que serán enviados todos os resultados. Estes estudos faránse en 2 campañas de preto de 20 días cada unha.